A coral polifónica de Chantada está de Noraboa. A agrupación será quen reciba este ano o Billo de Ouro, que concede por aclamación a Asociación Luso Galaica e o Concello de Chantada polos seus 50 anos de traxectoria. Será non acto que chega a súa 16ª edición e que terá lugar o vindeiro sábado 22 de novembro no Mesón Mogai. Eu creo que é acertado, porque é un colectivo que agrupa, que a parte dos 50 anos, agrupa a centenares de personas, a moitas familias de chantada que ao largo da, da, desta vida, deste colectivo, pois formaron parte do mesmo, a parte de moitos directivos, a parte de moitos directores de, do colectivo. Eu penso que é merecente e eu queria, pois, bueno, facer un chamamento ao povo de chantada pois, para que eh, para que acudan ao día 22 o ao, ao acto protocolario do diploma e a entrega do, do que é o billón, non? O acto terá lugar no mesón Mogai a partires da nove da noite. O encontro inclui unha cea para a que xa se poden retirar as invitacións tanto no casino de Chantada como no propio restaurante. Son 16 anos de recoñecementos que dende o ano 1997 se concederon na primeira edición a Miguel Areán, impulsor, entre outras, da empresa Castaña Naiciña. O seguinte ano, Javier Taboada Rodríguez mereceu este galardón polo seu labor a fronte da cooperativa ICOS. O empresario vitivinícola Javier Méndez Otero recibiu este recoñecemento no 99 e no 2000 foi José Mourinho Cuba, o xefe provincial do Instituto de Calidade Agroalimentaria. A Juan Méndez Otero foi concedido en 2001 polo seu mérito no papel fundador de Sidrería Galega. O seguinte ano que fora presidente da Xunta Manuel Fraga Barne, fora a persoa recoñecida co Billó, que naceu con esta asociación. Isto naceu, entre comillas todo, no ano 1990, a partir da coordenadora de asociacións culturales que foi esmorecendo co tempo, pois en principio naceu como un gran magosto, un gran magosto popular onde se acudía toda a xente de chantada, despois por diferentes motivos, porque o colectivo, o que é a coordenadora, foi morrento, e eh fíxose unha festa da castaña onde acudía a xente do, bueno, que quería acudir con, con normalidade pagando a súa tarxeta e despois como tamén non había un argumento realmente para pa, pa facer esa festa así de un xeito aillado, e eh, tanto o concello como o noso colectivo pensou que era un bon argumento pois loubar a labor, en eh, fin, da xente, das persoas, das institucións do calquer colectivo no eido que podera potenciar pois chantada e a súa comarca. E así foi. Xa no xa a finais do século pasado naceu este esta distinción, logo houve un dous anos de paréntesis por motivos de forza maior e e volveu a recuperar con forza e agora pois é algo é unha referencia dentro do programa festivo, diríamos, ou de de que ten o pobo de Chantada. Despois de ser dous anos en certame, o escultor Buciño sería merecedor do billón en 2005 inaugurando a nova etapa deste galardón, no que despois foron recoñecidos Vítor Arias Pérez como cofundador da Coral Polifónica, a de Gueira Esther Lemos, o abogado e exconselleiro Víctor Manuel Vázquez Portomeñe, o empresario Faustino Fernández Vilaseco e Ángel Palomero Bretón, fundador de ASDEME. Dende o ano 2011, no que o empresario Roberto Sánchez do Grupo Hermano Sánchez foi recoñecido co billo de ouro, os galardón seguintes recaeron no finado abogado Sergio Vázquez Llebra e en Amancio López Seixas, presidente do Grupo Teleiro Otusa, cun centro de traballo en Este será o ano da coral e acárdase que sexa un acto con protagonismo musical os membros da coral, penso que no, ao final, ao remate de, da entrega do, do e do diploma, pois vai haber, me imagino que van a, a, a actuar para, para todos os asistentes, e, to, de, tamén participaremos todos nós, non? porque, bueno, incluso o propio alcalde, como ben dixo, pois tamén formou parte dese de colectivo, é o mesmo, inda que un pouco dous anos na máis, e toda esa xente, creo que que vai estar ali, pois, de algún xeito, pois vamos a, a participar da festa, non? E disfrutar. Unha boa maneira de pechar este ano da coral, non? Pois a verdade que sí, o ano o ben todos os que eu estuveron presentes o pasado día 9 en ese festival que foi, eu creo que, unha gran referencia e a min chamou a atención todos os colectivos en particular, en xeral e a propia Coral en particular e incluso a banda pero todos, deixaron moi alto pois o, o momento musical que vive Chantada que non é, non é en fin, a, per cápita eu penso que somos dos povos que máis colectivos musicales teñen e queria aproveitar aquí, se é que vale de algo que nos fagan un auditorio inda que para unha cantidad de xente como había outro día, pois pues, tampouco iba a servir de moito porque non, non tería capacidade non?